A polémica festa da pasada semana puxo foco neste club de Meis. A raíz dese evento prohibido a escasas horas de que tivese lugar, a Garda Civil abriulle un expediente de infracción ao Montparnasse. Confirmouno esta mañá a alcaldesa da localidade. O que si sei, e lle podo avanzar, é que a Garda Civil estuvo ali presente durante varias horas da noite, se levantou o correspondente expediente de infracción que está en trámite. Teño desde a subdelegación de goberno se me informou esa mesma noite que así se estaba facendo. En base a distintas informacións, ese festexo con camareiras en toples acabou tendo lugar no interior do local. Segundo explica a rexedora, o expediente agora en curso non deriva só dese evento. A Garda Civil tería detectado diferentes infraccións. Unha vez que se fai unha festa, cando sabe que están prohibida e ten que acceder á Guardia Civil, pois a Guardia Civil revisa que todo este en orden e se non está, pois se levantan as infraccións correspondentes. A rexedora insiste en que as licenzas do local da Goulla están sendo revisadas, tamén serán examinadas as do outro local de Alterne, situado nesa mesma contorna. A orden está dada, vamos a revisar as licencias que están outorgadas, como vos decía outro día, desde o ano 92, creo, que foi 92-93. A presidenta da Deputación de Pontevedra, de visita esta mañá en Meis, felicitou a rexedora por poñelo foco na situación legal destes dous locais. Eu creo que a xente saiba o valiente que está sendo a alcaldesa de Meis, porque a verdade é que enfrente temos a xente que é capaz de calquera cousa. Así de claro, eu tamén quero facerlle este recoñecemento á alcaldesa de Meis, porque ademais o mundo local ten moi pouca capacidade para actuar contra estas cuestións. E reivindica que se proíba a prostitución, que tacha de escravitude de mulleres.